E contame, que tal foi a túa última relación? Un desastre. A experiencia foi extraña. Pode ser por tema de edad, eu creo que a madurez non era a mesma e ao final cada un tomamos camiños diferentes. A madurez non é algo que veña otorgado por a idade, pero sí que sobre as situacións. Penso que a idade non ten nada que ver, o que ten que ver é a persoa que en sí. Bueno, eso está entre comillas, é para collelo entre comillas. Pois tampouco me gustou que diga que a madurez está na idade, el estuvo cabezón en que sí, en que sí, en que sí. Porque ao final a madurez, por as situacións da vida, vas creando un ámbito moi diferente. E ti algunha cita así loca? Demasiadas. Son extrañas, porque realmente hoxe en día a xente non busca o amor ou non busca implicarse emocionalmente con alguén. Simplemente buscan o que buscan, botar un casquete e aquí, adiós. Como é común por esta zona, pois, en plan de ir ás termas. Cando ir ás termas eu consideraba algo normal, descubrín que era un sitio de cruising, había moita máis xente ali, e a mí é unha cousa que me dá pudor que o meu corpo mostralo. Pero entonces que foi? Como unha orgía nas termas? Aparte de ser unha experiencia bastante traumática, non, levoume a un sitio que se considera como cruising. Pois o cruising é quedar en lugares públicos, lugares abertos, con xente descoñecida para ter relacións sexuais. Ah, unha zona cruising. Eu fixen unha ou dúas veces, como moito. Vale, vale. Sonríele a la vida, sonríe, que la alegría corre el alma. Ai, papá! Ahora, profundizando un pouco máis, sexualmente, como te podrías considerar? Que? Pois depende do momento da persoa. A veces ten que estar a luz apagada, pero outras veces non, depende. Pero eres ardiente, como que ando. Eres máis de con amor. Eu sou unha persoa bastante extrovertida, moi falandeira, e non me corto en falar de nada. Falando mal, duro. Ou vas a expoñer días só os lunes e os sábados? No. Como viches a ver hablando de sexo? Bastante incómodo. Sí, un pouco, a ver, pero incómodo porque habían cámaras diante, senón non estaría incómodo. Non tampouco vou ser todos os días, pero se cuadra, pois cuadrou, non vai haber un día fijo. Miénteme, condena, me encadena, me seduce, me hace tuya, hasta que muera de dolor. E como levas que a túa parella che minta ou te engane ou... Depende da mentira, porque poden ser mentiras edulcoradas ou simplemente cousas que se fan para non facer dano. Que as persoas sempre nos mentimos, sempre digamos mentir aos nosos pais, ás nosas parellas. Non son mentiras grandes. Ti perdoarías algunha infidelidade? Sí, Sí? que perdoaría. Ah, bueno. Cando vin que normalizaba tanto as mentiras e as infidelidades, dixen, bueno, se o fai así, é porque algún día o vai facer. A verdade é que a mí non me gusta que me mintan en nada, o sea, hai que ir coa verdade sempre por diante, e se me queres decir algo, dimo, o sea, non me tes que enganar. Porque eu fun infiel, e sei o que é, sei que se o fase porque te apetece. Prefires facer dano e non edulcorar como que en día as cousas? Sí, e de feito son bastante cabezón niso. Sí, teño, porque ao final vas a acabar facendo dano dunha forma ou doutra, entón pois é preferible facelo no momento, que sea o que teña que ser e punto. Sí que a confianza nunha parella sempre está, a mentira traiciona esa confianza, pero hai que medir que o que se pode mentir ou non. Eu polo menos quedei tranquilo con que dixen a verdade. Bueno, é outro punto de vista.